intentou o señor Fariñas pois resultar simpático, o intentou. E mesmo tivo un coro entusiasmado, no, na figura da importante equipa do conselleiro, que a modo de claqué, me permitan a expresión, asentía os chistes do señor Fariñas. Pero a AGE, e eu creo que a ciudadanía non lle fixo gracia, señor Fariñas, a situación non está para bromas, non está para chistes. Ademais de exhibir vostede un profundo coñecemento do refraneiro popular, algo do que sempre fai gala, pero tivo vostede razón nunha cousa. Dixo que o voceiro do Partido Popular non era o mesmo que o ano pasado, tampouco é o mesmo conselleiro que o ano pasado, porque é evidente que diante da crise política, da crise de corrupción que adolece, que afecta ao Partido Popular, se entregou a unha faceta de lifting, e así enviou o señor Feijó os seus mellores homes aos concellos diante das eleccións municipais ante o temor a perder boa parte desas alcaldías, e se levaron un tremendo batacazo eses mellores homes. Agora trouxo os mellores homes dos concellos diante do fracaso que se aveciña nas eleccións autonómicas, porque vai a ser outro batacazo. Este ir e vir de concellos ao goberno, do goberno aos concellos, este movimento de tropas non vai a resolver a crise que ten o Partido Popular, que é profunda, que é estrutural. A xente xa, como lle decía ao principio, non está para bromas. Tivo razón vostede, non é o mesmo voceiro, este non é o mesmo conselleiro, e no vendeiro exercicio non será o mesmo goberno. Eu estou convencido. Nos vamos a traballar para elo, coa cidadanía e da man da cidadanía. Estes orzamentos non son xustos, non son equitativos, non responden ás necesidades da cidadanía e do noso estudantado. Poño un exemplo moi claro. Se de verdade se quere facer sentir a cidadanía os efectos desa recuperación orzamentaria, por que se conxelan, por exemplo, as bolsas ao alumnado universitario? Mesma partida que no ano 2015. Un alumnado universitario que, superando o número de 1000 persoas, non pudo facer frente aos gastos de matrícula ao longo do curso universitario pasado. Por que non se incorpora un remanente, un incremento na partida para bolsas de alumnado universitario, cando sabemos que é necesario, que é importante? Mesma partida. Ese é o tipo de xestos que eu digo que son claramente definitorios dos seus orzamentos. Abandono escolar, señor Fariñas. O propio conselleiro dixo que o abandono escolar se levaba reducindo paulatinamente dende o ano 2009. Home, se o fracaso escolar se empeza a reducir no ano 2009, non sería gracias a vostedes que acababan de chegar, non? Sería unha causa externa a vostedes, porque empezou xa no 2009. É evidente que había unha causa exóxena a vostedes, que é evidente que é a crise económica que retén no sistema educativo a máis alumnado. En fin, isto é evidente, isto é evidente. Señor conselleiro, solo me faltaba por oírlle a vostede decir que o ensino concertado é público. Solo me faltaba oírlle a vostede, claro, xa é o último, que a escola concertada non é privada, é pública. Claro, un centro privado que se subvenciona con diñeiro público se convirte en público, e aquí temos xa o milagro dos pans e dos peces. Pero bueno, en fin, o ensino concertado, señor conselleiro, dice vostede, non o pagan as familias. Pero logo, que paga o presidente Feijó os 243 millóns de euros que costa a todos os galegos? Os pon o señor Feijó do seu peto? Tamén está o señor Feijó de recursos? Ou os pon vostede? Non, o ensino concertado pagan as familias todas, incluso as que non poden levar os fillos a un centro concertado, porque salvo as familias que viven nas sete cidades, a maior parte do resto dos galegos non teñen esa opción, pero o pagan igual cos seus impostos. Fíxese que sistema máis xusto e máis equitativo. Fundación Camilo José Cela, hai que proteger o patrimonio galego, o patrimonio cultural, todo o patrimonio cultural, pero fornecer con diñeiro público a unha fundación que malversa o diñeiro de todos os galegas, dende logo é expresar simplemente complicidade coa malversación de fondos públicos, e nós non avalamos esas prácticas políticos. Polo tanto, mentres o goberno do Partido Popular continúe mantendo e blindando os orzamentos da Fundación Camilo José Cela, está colaborando na malversación de fondos públicos, e hai outras prioridades que non sea eso. A maior parte da recuperación do incremento orzamentario, vostede dixo, son gastos de personal, capítulo 1.
Vostedes deterioraron as condicións de traballo do profesorado hasta límites insaciables, non só reducindo evidentemente as súas nóminas, as súas retribucións, modificando a súa xornada, incrementando as funcións, mesmo funcións que non son educativas, coidado no transporte escolar, vixiancia durante os períodos de comedores, e agora devolven unha parte mínima do que lle roubaron. E iso non pode ser a presentación estelar da recuperación orzamentaria, senón simplemente un exercicio de cinismo político encima dosificado claramente para ir vendendo segunda convocatoria electoral, como aquí xa se dixo. Prazas de comedor, un tema moi importante. Eu lles dixen, si de verdade queren facer chegar as familias esa chamada recuperación, de verdade actúen nas medidas precisamente que máis sofren as familias. E fíxese vostede, falan aquí de incremento de prazas de comedor, pero quen paga esas prazas de comedor? Imos a ver. Se crearon prazas de comedor, pero fíxense vostedes, analicen os seus propios orzamentos. Capítulo de personal laboral dos comedores escolares. Se incrementou unha sola plaza nos últimos 7 anos. Ninguna. Por que? Porque todas as prazas que crearon son con catering. Todas son con catering. E segunda cuestión, quen paga ese incremento de prazas? O incremento do 20% de recaudación que estableceu o seu sistema de copago nos comedores escolares. Polo tanto, cal é o mérito? Onde está o mérito? Non hai comedores públicos, crean catering e incrementan a recaudación a base de cobrarlle máis as familias. Eu creo que eso non pode ser unha medida realmente como para vender a cidadanía. Se de verdade queren facer chegar a cidadanía esa recuperación, incrementen o capítulo de comedores escolares e establezcan un sistema que beneficie para que as familias non teñan que pagar. En definitiva, non nos diga, señor conselleiro, que nos propusemos propostas, yo digo, o voceiro do Partido Popular. Propuxemos potenciar os servicios complementarios, volta ao sistema de préstamo universal, investir en innovación, metodoloxía e novos programas educativos, cambiar o modelo cultural cara a un modelo cultural descentralizado. Dimos un montón de propostas e o faremos nas enmendas, evidentemente. Pero o goberno galego fai como sempre, ouvidos sordos. Mais nada, e gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Vázquez. Señor do Casal, cando vostede queira 6 minutos. Moi ben, gracias, presidente.